Ben, se queren máis consellos sobre os cuidados da horta, tamén poden consultar unha influente de Ribeira que triunfa nas redes dando consellos sobre como cuidar dos cultivos e facer receitas tradicionais. Roza os 250.000 seguidores que ven os seus vídeos dende distintos países de Europa e de América. Desde a súa horta en Ribeira, Nusca Chousa chega cos seus consellos a decenas de miles de seguidores. Seu fillo alentouna hai 4 anos a facer unha canle en YouTube. A miña experiencia na horta é de cuna porque eu nací na cuna e cando era unha meniña pequena vivíamos do que producía a nosa horta, o sea, tiñamos unha horta bastante grande e había que traballar na horta, chegar da escuela para a horta ou cas vacas ou cos animales e a miña experiencia ven daí. Despois, bueno, son unha persona moi curiosa e que me gusta moito saber o porqué das cousas. Empezou pouco a pouco, pero animouse ao ver a resposta da xente. A pesar de falar na miña característica dialectal costeira, con geada, con cheada e con seseo, había moitísima xente de fora de España e do mundo inteiro que non tiña problema ningún en querer entender o que estaba dicindo porque lle parecía interesante. Entón, pois, xurdeu dai, empezou a medrar. Moi bo día, miña querida xentiña, espero que esteades pasando un domingo genial. Co seu teléfono grava, edita e sobe os contidos a case todas as redes sociais. Non vos marchedes, quero vos dar un consello sobre masanseiros que vos vai a encantar. Este é un tipo de masán que se chama Golden. Este tipo de masán xa está maduro a partir de mediados de agosto e xa temos para comer. Despois temos outra que se chama Sangre de Toro, que vai a estar a lista pois dentro de ao mellor un mes ou así. E despois temos a Gran Smith, que é unha masán de inverno que está aínda crecendo. E esa vamos lá a ter lista a partir de noviembre, co cal o meu consello é que busquedes tipos de masáns que maduren en diferentes etapas e así teremos masáns durante moito máis tempo recién recollidiñas do árbol. Explica que plantar en cada estación, como construir uns bancais cómodos ou como aproveitar os produtos da casa o xeito tradicional. De falar do unto, non? De botarlle unto ao caldo que é, como se fai, como se sala, como se cura para poder facelo na casa. É algo que eu vivín con eso, e sei facelo porque o vivín toda a vida. Entón, pareceme maravilloso ter unha ventana para poder deixar esas recetas de toda a vida no meu canal. A súa paixón pola horta é contagiosa e sempre deixa ganas de máis.